Santeiro que teñen desde hai anos hortas urbanas, nos que os veciños e veciñas que queiran poden dispoñer dunha parcela para cultivar moitas destas hortas en cidades como Nova York, cidades como Madrid, Barcelona, París, cidades galegas tamén, como pode ser o caso de Lugo, como pode ser o caso de Santiago. Por exemplo, a cidade de Santiago de Compostela xa ten dúas hortas urbanas, unha na zona de San Pedro e outra na zona de Conxo. A cidade de Lugo tamén, con gran éxito, con grande seguimento por parte da xente, ten unha horta na zona de Río Rato en Lugo. E a cidade da Coruña, polo de agora, non ten ninguna horta urbana, cousa que sería moi necesaria e que se está vendo que están funcionando moi ben en todas partes onde existen. E aquí, nesta zona, temos aínda espazos que están libres de vivendas, espazos que son válidos para a agricultura, para unha agricultura de distinto tipo tamén, que moita da que se estivo practicando, unha agricultura ecolóxica, unha agricultura participativa na que os veciños e veciñas podan obter produtos frescos de calidade, cultivados por eles mesmos, e de alguna maneira evitar o gasto que significa ir a comprar eses produtos ao supermercado. Entón, nós temos aquí unhas follas para quen queira máis información con os enderezos onde se pode anotar, porque queremos facer unha solicitude ao Concello da Coruña para que nos den un espazo, como ocorre xa noutras cidades, en concreto dúas galegas, espazos municipais onde se poida cultivar, espazos que serían en terreos do Concello. O Concello da Coruña, en concreto na zona de Peruleiro, na zona, perdón, dos Mariñeiros, ten unha superficie moi grande de terra que está neste momento libre, e tal como está o tema da construcción, en moitísimos anos non se vai edificar nada aí, se é que algunha vez se edifica. Ese terreo é ideal porque nel hai auga en cantidade. Hai agua que non necesita, non se necesita agua da traída, sino que hai unha fonte que era que fornecía de agua a cidade da Coruña, a fonte de San Pedro de Bisma, que até os anos 60 era que abastecía de agua a cidade da Coruña. Agora, como sabedes, está en Cecebre o en Coro, de onde ven a agua da cidade. Esa agua, esa fonte, perdón, é unha fonte con moita agua, e aí se pode aproveitar esa agua, agua sin cloro, agua que nace en San Pedro de Bisma, para regar todos os terreos. Nós o que queremos é que o Concello da Coruña, despois de xuntar un grupo importante de persoas, de veciños e veciñas da Coruña, da zona e de toda a Coruña en xeral, podamos pedir ese espazo de hortas. Entón, sería cuestión de que o Concello vallase un terreo, puxese unhas casetas, iso ocurre xa en Santiago de Compostela, onde se puidera guardar a ferramenta, as sementes, que poidan servir de bestiario para a xente que as utilice, con unha porta ou varias con acceso para os usuarios. Os usuarios das hortas terían a concesión para un ano, co compromiso, por suposto, de traballada, e habería unha listaxe con todas as persoas interesadas e unha sustitución por se alguén falla dos que teñen a concesión para ese ano. Entón, ese é o noso proxecto. Cales son os objetivos que pretendemos coas hortas urbanas? Non son únicamente objetivos de aforro, non son únicamente objetivos de actividade productiva, sino tamén de cuestións tan importantes na sociedade actual, nunha sociedade como é a que vivimos, que é unha sociedade individualista, de mellorar a relación humana entre os habitantes da cidade, das diversas xeracións e procedencias que se poidan unir no traballo e na convivencia mentre se están traballando nas hortas urbanas da Agra Orzán, xente que poida ir
que sexan inmigrantes, xente da terceira idade, xente nova, xente de todas as idades. Xente da terceira idade que vive aquí e que moitos deles proceden do medio rural e teñen experiencia agrícola que la poden ensinar, que la poden explicar a xente nova que ainda non coñeza moito como é a actividade agrícola. Outro objetivo fundamental sería realizar unha actividade física saudável e recomendable para todas as idades en contacto coa natureza. Outro objetivo que teríamos coas hortas urbanas da Agra, que, como digo, entregaremos unhas follas a quen lle interese para ter os enderezos do correo electrónico e tamén do Facebook, por se alguén se quera anotar. Nos teremos, supoño que dentro de uns días, que poñer uns cartaces aquí na Agra Dorzán para que tamén a xente que non accede a redes sociais e a internet se poida enterar do proxecto e se poda anotar nel para xuntar un grupo de persoas o suficientemente grande e podermos ir ali ao concello e pedirmos algo que xa teñen, como digo, moitas cidades do mundo e tamén de Galiza. Outro objetivo sería desenvolvermos unha actividade productiva e sustentável, xerando alimentos dunha maneira ecolóxica e cos mínimos custos energéticos e de transporte, porque aquí estaría o consumo ao lado da casa. Non é o mesmo que traer produtos alimenticios, que traer alimentos, que traer de todo tipo de legumes e produtos de horta desde 90 km de distancia. Teríamos aquí os mesmos consumidores, entón gastos de transporte mínimos e despois gastos energéticos mínimos, porque contamos, como decía anteriormente, con unha fonte, non se vai utilizar a auga da traída, non é necesario. Facilitar tamén o consumo posterior de alimentos frescos, sans ecolóxicos, mellorar as condicións de vida e económicas da poboación, especialmente dos colectivos máis desfavorecidos e afectados pola crise económica, reducindo os seus gastos económicos de supermercado. E xerar incluso na mesma cidade recursos de emprego por medio da agricultura ecolóxica coa venda de excedentes e a creación de alguna cooperativa agraria. Teño que lembrar, porque parece algo raro, aquí ao mellor non estamos demasiado afeitos, que en países como, por exemplo, pode ser Cuba, hai 400.000 persoas neste momento que viven da agricultura urbana en cidades como Habana. Non estou falando, polo tanto, xa do medio rural, sino estou falando da agricultura que se practica nas cidades, con grandes resultados para a obtención de alimentos frescos, alimentos de horta para todos os habitantes. A nosa proposta de hortos urbanos, hortas urbanas na Agra, estaría, como dicen, na zona dos Mariñeiros, na zona comprendida entre a Terceira Ronda, o Centro Ágora, a estrada de acceso ao colexo de primaria de San Pedro de Bisma e o Parque dos Mariñeiros. Nese espazo grande podería haber moitísimas hortas para a xente da Coruña, non só da Agra Dorzán, sino de todas as cidades interesadas no proxecto. Habería que facer, como dixen antes, un regos, un salsibes, un cerrado de vallas metálicas, habería que poñer algunhas casetas, ferramentas e fornecementos de sementes, uns marcos